Hola, buen día. Como vemos facendo nos últimos plenos, preocupados pola situación que están vivindo veciños e veciñas, sobre todo a parroquia de Tamega, polo proxecto que vostedes están abanderado, o proxecto do centro comercial de Mouriño. Vostede está pedindo que haya un consenso, unha estrana forma de buscar ese consenso cando vostede non presentou este proxecto ni a veciñanza nin afectados. Vostede pon como exemplo e como espello a comunidade de Montes de Pereiras, cando a nosa sorpresa é que vostede se encargou de facer un cambio nesa directiva, unha directiva que levaba traballando anos e anos polo ben desa comunidade de Montes, e esa sorpresa é que nesa directiva, que evidentemente alguén propuso e non foron os veciños, entran dous exconcelleiros do PP. Vostedes se está encargando de realmente levar este proxecto que vostede tanto añora e tanto aprecia para este concello, conseguindo que haxa un enfrentamento entre veciños que, se realmente somos xestores responsables como vostede, ten que sempre intentar evitar esas situacións. Vostede tamén a mesma está anunciando unha recaudación millonaria polo imposto do vicio, pero vostede, este goberno do PP, acaba de aprobar fai uns meses unha ordenanza onde recolle unhas exencións de hasta 95% deste imposto. Eu lle pregunto se é certo ou non. Mirando que non me... Non me interrumpa, cando acabe, por favor, déxame acabar a intervención e cando acabe, por favor. É certo ou non? Vostede está plantexando en todos os medios de comunicación que a expropiación forzosa non é unha ferramenta útil para vostede. Vostede está mentindo ou non aos veciños cando vostede, agora neste ano que está a transcorrer, todas as obras que está executando vai sendo por medio dunha expropiación forzosa. Faga a favor, responde aos teus veciños se para vostede a expropiación forzosa realmente vai a levar adiante ou non, e se non é así, por favor, paralice este proxecto xa dunha vez. Quero preguntarle tamén, realmente vostede está anunciando que hai unha empresa e un técnico que está colaborando cas comunidades de aguas de Pereiras e que me faga alusión que tipo de estudio técnico están facendo.